Que tal? Moi boa noite, un saúdo de luns, 20 xa deste mes de abril. Benvidos, benvidas ao espazo informativo diario dende a televisión local de As Pontes. Nos 22 minutos daremos conta da actualidade local e comezamos facendo con novas obras que axudica o Concello das Pontes. Trátase sobre todo de mantemento de arranxos no rural, pensando un pouco na tempada estival que está xa aí mesmo, á porta. O Concello das Pontes vén de licitar os traballos de desbroce e mantemento das marxes das estradas de titularidade municipal, nas que vai investir neste caso 109.130 euros. Esta actuación, que afectará máis de 224 km, pretende mellorar a conservación ambiental e reforzar a seguridade viaria, evitando a degradación progresiva das marxes das estradas causada polo crecemento descontrolado da vexetación. Os traballos consistirán no desbroce e limpeza de ervas, matogueiras e arbustos en cunetas, bermas e noiros, empregando medios mecánicos, e de maneira complementaria tamén se vai intervir de xeito manual nas zonas de difícil acceso ou onde non sexa posible a maquinaria. A actuación organizarase en dúas fases, unha primeira entre os meses de maio e xullo e unha segunda dende agosto, coa fin de optimizar a planificación dos traballos e a utilización dos recursos dispoñibles. As Pontes volve a ter moito peso na rede cultural da Deputación. Non en van, somos unha localidade que consume moita cultura, así que velei esa oferta pola que se volve a apostar dende o EITE provincial cara a nosa localidade. Un ano máis, o programa Rede Cultural, impulsado pola Deputación da Coruña, fará parada na nosa vila. Neste exercicio, o Goberno Provincial concedeu 21.993 euros ao noso Concello, cos que se van sufragar un total de 8 actividades de música, danza, teatro e variedades. De feito, xa tivemos a oportunidade de desfrutar o pasado mes de febreiro de Monte, unha montaxe ideada por Laboratorio Escénico e que contou co respaldo deste programa provincial, pero no que queda de ano tamén van pasar pola nosa vila diferentes propostas culturais da man da Deputación coruñesa. Así as cousas, na sección de música, imos ter a oportunidade de desfrutar de actuacións como a da Orquestra Galega de Liberación, a Califán Brass, Mama Cabra ou Mecánica Rolling Band, ao que se sumará Xosé Liz e o seu espectáculo de mandolina Indala. Grazas ao programa Escena ao Vivo de teatro, contaremos coa proposta Psicodelia de Trola Animación e con Circanelo, un espectáculo da compañía N+1 Teatro Circo Danza. Polo momento, que non están pechadas son as datas oficiais de cada unha destas propostas, que de seguro serán todo un reclamo para ponteses e pontesas de todas as idades. É unha nova semana que teremos xoves na Biblia, pero desta vez, ademais, nunha semana moi marcada por esa conmemoración do Día do Libro. Estamos xa na semana por excelencia da literatura e que este xoves día 23 toca festexar o Día Internacional do Libro. Unha data pola que unha vez máis volve a apostar a Biblioteca Ribera Rouco grazas a unha programación na que os seus lectores e lectoras máis pequenos van centrar as actividades da xornada. Así, para abrir a tarde, dende as 6, e na propia biblioteca, teremos a C Orquesta Fantasma, o alter ego do vigués César Freiría, e que presentan As Pontes a voar. Trátase dun espectáculo do máis participativo que mestura o mundo do conto tradicional coa música e apto para crianzas de 3 anos en diante. Ao seu remate, tocará coñecer os nenos e nenas gañadores da cuarta edición do certame de deseño de marcapáxinas e que este ano estivo dedicado ao mundo dos misterios e dos detectives. Será a propia bibliotecaria Anabel Alonso, xunto coa Edil de Cultura Luna Tenreiro, as que se encarguen de entregar os diferentes premios ás mellores propostas deste ano e que tamén servirán de base para a colección de marcapáxinas de 2026 da biblioteca. Teremos premios para educación infantil, primeiro, segundo e terceiro ciclo de primaria e tamén para educación especial, ao que se sumará unha exposición con todos os dibuixos presentados este ano e que dende esta semana poderemos visitar nos corredores da propia biblioteca. Xa últimamente vimos comunicando que o sistema de visita do bus doados da Axencia de Doación de Sangue cambiou. No canto de vir máis espaciadamente máis tempo, ven máis veces, aunque pare menos de cada vez. Volven á nosa vila mañá. A Unidade Móvil do Centro de Transfusión de Galicia volve facer parada esta semana na nosa vila. De feito, mañá mesmo teremos na Praza da Capela do Carme o autocar da Axencia de Doazón de Órganos e Sangue para apelar á solidaridade e colaboración dos veciños e veciñas das Pontes unha vez máis. O horario é habitual, de 10 a 2 e de 4 a 9 da noite, e como aliciente, ademais de axudar a manter as reservas de sangue tan necesarias para a atención nos hospitais galegos, todas aquelas persoas que acudan a doar entrarán no sorteo de entradas para asistir ao festival O Son do Camiño, que terá lugar no
Monte do Gozo de Compostela os días 18, 19 e 20 de xuño e con tan só realizar a súa doazón e colgando en Instagram unha foto ou un vídeo doando ou animando a doar. A marxe de poder facerse con este interesante premio, doar tamén implica botar unha man e salvar vidas, e dun xeito moi sinxelo, xa que abonda con ser maior de idade, pesar máis de 50 kilos e non padecer nin ter padecido enfermidade algunha transmisible polo sangue. Ademais, é un proceso sinxelo que se realiza con material dun só uso e totalmente seguro. O Obradoiro de Saúde e Autocoidado está a ter, sen dúbida, a collea que agardábamos. Temos constancia delo precisamente con esta última cita. Éxito absoluto da última proposta da Consellería de Benestar Social grazas ao seu novo taller Saúde e Autocoidado, centrado na recuperación psicolóxica e emocional de persoas enfermas e tamén daquelas que xa foron quen de superar unha doenza. É que as 15 prazas ofertadas quedaban curtas ante a boa acollida dunha proposta coa que se busca ofrecer un espazo seguro, respetuoso e confidencial, no que se fomenta a expresión emocional, o apoio mutuo e a adquisición de ferramentas para afrontar o impacto psicolóxico derivado dos procesos de enfermidade e do cuidado continuado. A actividade arrancou o pasado xoves na Casa do Peso, damando unha primeira sesión dirixida a que as persoas participantes se fosen coñecendo e entablando confianza. Unha primeira toma de contacto a que seguirán outras 13 citas quincenais en as que se abordarán diferentes temáticas como a xestión emocional, a reducción do estrés, o fortalecemento da autoestima, a comunicación asertiva ou o establecemento de límites e o autocoidado. Todo isto demanda actividades moi prácticas que van dende técnicas de relaxación ata exercizos de risoterapia e danzaterapia, e cos que se busca que os participantes desconecten do proceso de enfermidade e logren deixar atrás situacións de estrés, ansiedade e sobrecarga emocional e convirtan estes talleres nun espazo seguro para lograr o auténtico benestar mental. Imos anunciando tamén novas citas, novos focos de atención como son as actividades que organizan dende unha sempre moi activa Asociación de Veciños de As Campeiras. A Asociación de Veciños das Campeiras ten por diante varias semanas de intensa actividade con diferentes propostas do máis atractivas, tanto para os seus socios e socias como para o público en xeral. Así, a finais deste mes, o día 26, teñen previsto celebrar un obradoiro de fabricación de xabrón artesanal orgánico con aceite usado. Abonda con anotarse e levar o aceite da cociña, xa que os que non teñan nocións deste proceso contarán cunha receita e os consellos dos máis expertos para elaborar o seu propio xabrón. A actividade arrancará ás 10 da mañá no local da Rúa Cobelos e será gratuita para socios e socias e cun custo de 5 euros para os non asociados. Xa para o 6 de maio tocará cambiar de rexistro, porque no barrio terá lugar unha charla impulsada por Euroeume a traverso do seu programa de persoas coidadoras e que terá lugar de 5 a 7:30 da tarde, unha sesión na que se van a abordar técnicas e actividades de autocoidado. E, por suposto, non podían faltar as tradicionais excursións da entidade. Neste caso, o destino vai ser Viana do Castelo. A viaxe de 2 días de duración será na fin de semana dos días 23 e 24 de maio, aínda que próximamente se vai ofrecer máis información sobre prezos e programación. Para pechar o mes, neste caso de maio, o día 31 van a organizar un paseo por Pena de Francia e Portas, con merenda incluída, e xa en xuño, día 14, tocará probar a eficacia do xabrón natural que se vai preparar o obradoiro 26 de abril cunha xuntanza no lavadoiro do Brixeo e que tamén vai incluir un vermú. Para informarse ou ben inscribirse en calquera destas actividades, abonda con enviar unha mensaxe de WhatsApp ao 636 131 917 ou ben un correo electrónico o enderezo avvcampeiras@gmail.com. Volvíamos ter unha fin de semana de presentación literaria, además por partida doble, porque tivemos unha na biblioteca e outra no Museo de Montecachado. A literatura en As Pontes non pode gozar de mellor saúde. Amor, poesía, contos infantís, misterios, xéneros e temáticas de todo tipo temos a fortuna de desfrutar grazas á creatividade literaria de moitos dos nosos veciños e veciñas, e que nestes últimos meses tivemos a oportunidade de coñecer a novos autores e autoras e tamén a quen xa conta con máis dun traballo no mercado. De feito, neste último caso, temos os 2 escritores locais que a pasada semana daban a coñecer os seus 2 novos libros. Así na Biblioteca Ribera Rouco, o venres á tarde, contouse coa presenza do xove Anxo Vidal. O estudante do IES Castro Daúz, de tan só 15 anos, volvía a sorprender a amigos e familiares da man da súa gran inventiva, grazas á la voz que no dieron callado El Origen, a súa segunda novela e que sae a venda tan só 3 meses despois da súa primeira publicación. Nesta ocasión, Alex volve a ser protagonista da historia, aínda que toca coñecer a súa orixe e o porqué decide deixar a súa vila natal. O igual que a primeira parte, nesta segunda, Anxo escolleu unha zona que para el é moi familiar como é Abadín para ambientar a historia e que, tal como apuntou o autor nesta presentación, vai contar cunha terceira parte como peche.
A verdade é que me inspirei en Abadín porque é un pobo que conozco, non necesito información que aparece en internet. Si que tamén me baso algunhas cousas que aparecen en internet e, sobre todo, pois nos relatos que conta a xente da aldea sobre a súa cidade. Neste inicio tamén se marca como teñen que volver ás Pontes por un feito que para a parella de Álex é triste porque falece seu avó, e é cando se empeza a marcar o principio do que se chamará o final, que é cando Álex e a súa parexa pasan por un bache dificultoso e é cando deciden separarse uns meses que para Álex fanse moi dificultosos e para a súa parella tamén, pero finalmente, como dice Álex, o amor sempre vai vencer ao que digan as malas lenguas. E tamén hai moitos cambios e moita madurez neste libro, pois Álex pasa de ser o típico neno con cartos que se cree o rei do mundo, que, como el mesmo dice, nunca o é, e, sobre todo, pasa a ser esa persoa que axuda aos demais mesmo sen que lle pidan axuda. Xa onte tocaba cambiar de escenario e chegarse ata o Museo Etnográfico de Monte Caxado, unha ubicación que neste caso escollía Xosé María Ferro Formoso para dar a coñecer Oblea, un thriller que volve protagonizar o doutor Lafontaine e o subtenente Piñeiro, e no que Ferro dá continuidade ao universo narrativo iniciado coa súa primeira novela Terror Mortis. A aparición do cadáver dun monxe nunha escena marcada polo simbolismo ritual é o punto de partida desta nova historia ambientada nesta ocasión nas Fragas do Eume. De algún xeito, eu quería que a novela servise tamén para iso, para volver a colocarme un fero na conversa pública, para lembrar non só o seu valor como escenario literario, senón, sobre todo, o seu inmenso potencial como ben cultural. Tamén como espazo de memoria, como un lugar chamado a ter unha presenza moito máis forte na nosa bisbarra. O autor contou neste caso co seu pai e director do Museo Etnográfico Xosé María López Ferro como mestre de cerimonias nun concorrido acto e que tomaba o relevo do xa celebrado hai un par de semanas no Mosteiro de Cabeiro para presentar oficialmente esta segunda aventura literaria. Porque para min estar hoxe aquí presentando esta obra, ao igual que o fixemos o domingo pasado, é unha fachenda, un honor, un orgullo, non só polo seu contido e a súa calidade literaria, senón pola persoa que está detrás del. Eu, personalmente, debolle moito a Xosé María, aínda que na maioría dos casos é ao revés, son os fillos os que lle deben aos pais. Grazas a el, o museo e a fundación son hoxe unha realidade e sempre está pendente de nós e sempre se pode contar con el. Moitos foron os que aproveitaron esta nova presentación para levar un exemplar de Oblea dedicado polo autor e queda seguro que xa están a disfrutar nos seus fogares deste novo misterio que terá novos capítulos en breve. Segue a mostra de teatro amador, seguen as pezas teatrais. Desta vez tivemos tamén moi seguidos os pícaros da Lagoa na nosa vila, no Alobi. O ciclo de teatro amador Concello das Pontes abriu as súas portas o pasado sábado a terceira das propostas en cartel desta quinta edición. Neste caso, dende a Mariña Lucense chegaban os integrantes dos Pícaros da Lagoa, unha compañía de Alfoz que sacou máis dunha gargallada grazas a estes vellos saben moito ou non. Unha comedia para todos os públicos ambientada nun centro de maiores e que ten como punto de partida o falecemento da dona da residencia en extrañas circunstancias. A Garda Civil pon en marcha unha investigación ao comprobar que a propietaria foi vítima dun café envenenado e tamén unha rolda de interrogatorios ao grupo de residentes no asilo. Uns vellos con moi mal xenio, moita retranca e que aproveitaron estas conversas coas autoridades para facer repaso a súa experiencia vital e ao tempo non facilitar moito a súa investigación. Falta azúcar? Moito, que eu sou moi goloso. Chama! Entón, teño duas culleradas. E como a señora estaba tan enfadada, pediñe ver isto se que sirviera, tá? E agora é cando lle vai vir a parte interesante. E agora isto... É puñin a taza e puñin na mesa. Non. Faigo tal cual. Eso. Fai. E disto o que dixeche. Eu puñin a taza e puxin na mesada na luz e dixen... A ver, papanatas, di o que dixeche. Dixen... Outro que dixe. Dixen... Así de que?
Non dixeches eso. Como que non? Vas-mo dicir tú a mí. No, dixeches así te atragantes. Ala! Non lle faiga caso, señor, que está media xorda. Dixen, así de quente. Eso nada. Estou moi ben do oído. E dixo que se atragantase. Ou non oístes todos? Home, algo deso dixo, pero eu ahora mesmo... E tú acordas este Remigio? De que? Algo así eu non vou por o baixo, Vai a... É que non... Xa me dou cuenta, xa. Vaya por Dios, que ben oíste eso así rebente. E que mal o que dixo Evaristo, non? Pois eu estou segura de que ese de aí dixo o que dixo e non pienso bajarme de la burra. Arrea! Pero non me diga que estaba vostede subida nunha burra cando se cometeu o crime. Non quero unha palabra máis. Xa vindeiro sábado, o ciclo de Teatro Amador vivirá a súa despedida ata a vindeira edición. Unha clausura que vai ser cousa da formación de denigrantes comediantes que o sábado 25 ás 8 van estar, neste caso, presentando O que calamos. Trátase dunha obra para maiores de 16 anos na que se aborda cunha perspectiva crítica e emotiva todo aquilo que moitas veces queda sen dicir nas relacións persoais e sociais. Como sempre, as localidades xa se poden descargar dende a web aspontes.sacatoentrada.es ou ben o mesmo día da función, media hora antes do seu inicio, na billeteira do propio Auditorio Municipal Alobi. Seguimos repasando tamén recitais de fin de grao. Os instrumentos protagonistas desta vez foron o piano e o saxofón. O Conservatorio de Música das Pontes puxo punto final aos seus recitais de fin de grao e foi damando unha dobre sesión o pasado venres con estudantes de piano e saxofón que este ano pechan os seus estudos musicais no Centro Pontes. Amigos, familiares, compañeiros e mestres acompañaron na Casa do Peso a pianista Paula Miraz e os estudantes de saxofón Pedro Fontau, Uxía Pita, Carmen Alén, Mateo Meizoso e Cía Salgado e que deron moi boa conta os seus progresos ao longo da súa extensa etapa formativa nas Pontes. Paula Miraz foi a encargada de abrir os recitais cun concerto no que escolleu temas de Chopin, Bach ou Schubert, en os que non estivo súa, xa que contou coa compañía de Mariña Paz, do mestre Ernesto Gancedo e incluso da súa irmá Lara. Tras desfrutar do piano, tocaba dar paso ao son do saxo cun programa no que Uxía, Mateo, Pedro, Carmen e Icía apostaron por composicións en solitario de Creston, Bach ou Bennett, ademais de temas en conxunto, como o mítico Bohemian Rhapsody de Queen, en os que tamén se subiron ao escenario algúns dos seus mestres, como o pianista José Manuel Campello ou o saxofonista Roosevelt Buza.
Tras poñer punto final ás audicións de fin de grao profesional, o Conservatorio xa está a traballar en novas actividades. De feito, este mesmo sábado, e novamente na Casa do Peso, poderemos desfrutar dun novo recital a cargo do bombardinista Iván Carballal e que ofrecerá un concerto de entrada libre coa compaña de José Manuel Campello ao piano dende as 12 do mediodía. E como cada luns, a nosa última referencia informativa pasa polo deporte. Damos conta dos resultados máis salientables da recente fin de semana. Nova derrota do CD As Pontes, neste caso ante o Imperator por 1-4, que certifica a imposibilidade de alcanzar a salvación da categoría. Tampouco foi boa fin de semana para os veteráns que caían por 5-1 na Casa do Olímpico de Rutis, mentres que os infantís masculino están xa a só un punto de certificar o título de Liga tras derrotar o Eume por 5-3, na mentras o equipo feminino empataba 2 ante o Oza. En fútbol sala, o Esteo sumaba nova victoria por 8-3 ante o Albense e quedan quintos a só un punto do Noia, que pecha o grupo de equipos que van ao play-off e aínda con 6 puntos en xogo. Pola contra, o equipo B caía por 11-0 ante o Estrada e os cadetes e infantís impoñanse o Narón. Os primeiros por 10-2 e os segundos por 2-0. En Alevíns, distinta sorte para os dous equipos. Os A perdían por 6-1 na cancha da Unidade de Fene e os B gañaban por 6-2 o Ponte de Eume, mentres que os benxamíns tamén claudicaban ante o Fene por 2-5. Con respecto ao Lago Sport, o primeiro equipo superaba o Estrada por 3-2 e segue na sexta posición, e o conxunto feminino sumaba 3 puntos ante o Poio, tras gañar por 4-2. En cadetes, os A perdían por 11-1 co Parrulo e os B 8-1 co Santa Mariña, mentras que as rapazas gañaban sen problema ao Burela por 6-1. En Alevíns, unha de cada, victoria 0-1 do Sa na casa do Alto do Vento e derrota por 5-0 dos B co Santa Mariña. Neste caso, para o equipo feminino temos un empate a 4 na casa co Castro. E tamén de todo en benxamíns. 2-3 gañaban os A o Parrulo e 7-1 perdían os B co Ponte de Eume. En prebenxamíns temos señas derrotas 4-0 co Santa Mariña, os A, e 3-1 os B co Estrella. Con respecto ao baloncesto, en minibásquet caiu As Pontes ante o Narón por 36-87, na mentras que o equipo de infantil mixto gañaban Cedeira por 32-62. E xa en hockey a patins, derrota para os benxamíns e dobre cita para os alevíns, que visitaron Oleiros para xogar 2 partidos. Perdían co equipo B e gañaban co equipo C. Foi todo por hoxe, foi todo por este luns. Moitas grazas pola atención prestada. Sabedes que volvemos quedar mañá aquí na televisión local. O dito, grazas, deica mañá, boa noite e bo descanso.